Gracias, amigos e amigas. Hoxe, para celebrar o Día das Letras Galegas, vou facer un número ben simpático e ben noso, que seguro que vos vai gustar. Chámase O Peido Flamixe. Xa está ben! Abonda, por favor! Fora do escenario! Impresentable! Boas noites, amigos e amigas. Nun día tan especial, non penso consentir ningún tipo de chiste escatolóxico nin broma de mal gusto nesta nosa televisión pública. Así que, sentade e prestade atención a este programa de Air Galicia adicado ao Día das Nosas Letras, as letras galegas. Especial Día das Letras Galegas. Xa sabedes, Rosalía, Castelao, Titanic, todo iso. Boa, Costolla! Molame moito máis Titanic a primeira vez que a vi, neno. Sí, é que coa doblaxe en galego perde un montón. Descarado, Costolla. Sin embargo, Shin-chan mola moito máis en galego que en castelán, Claro que mola moito máis, porque o galego e o xaponés son moi parecidas, controlas? Xa, é case a mesma lingua. Claro, porque Galicia e Xapón son países fronteirizos. Que dis? Xapón está cerca de aquí. Está aí ao lado! Está do outro lado do Miño, neno! Sí, do outro lado do Miño está Portugal, Betty. Tamén, Costolla, pero da outra beira, neno! Pois podíamos ir un día de botellón a Xapón. Flipas! Imposible! Por que? Porque os xapos non privan, non ves que son musulmáns, neno? Fua, Betty, é que controlas de todo, tía. Atento, Costolla, que vai empezar o especial do Día das Letras. Boas noites, moitas grazas. Como todos vostedes saben, o Día das Letras Galegas deste ano está dedicado á figura de Ramón Piñeiro, un home que mantivo prendido o facho da cultura en tempos moi difíciles. Hoxe temos o prazer de ter con nós a quen mellor o coñeceu en vida. Recibamos cun forte aplauso a Mesa Camilla de Ramón Piñeiro. Boas noites. A vida dispensoume o gran honor de ser a Mesa Camilla de Ramón Piñeiro. Pero non vos vou enganar. Eu preferiría ter sido o bidé de Marilyn Monroe. Grazas, sodes un público increíble. Bueno, e agora en serio. Antes de falar de Ramón, imos facer un breve repaso á historia das nosas letras que se inicia, como ben sabedes, naquela esplendorosa primavera que foi a Idade Media. Estamos na Compostela do século XII. Se cadra, os grandes xéneros da nosa lírica medieval son froito da xenialidade de algún cantor anónimo que frecuentaba tabernas como esta. Entra, meu amigo, entra e bebe, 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 meu amigo, bebe ata quedar cocido. As cantigas de amigo, como esta que acabamos de escoitar, son o xénero máis noso e popular.
Este tipo non quer beber. Entón, para que carallo vivo a taberna? A mellor tío do po que queden. Certo. Venga, muña, move o cu. A miña señor, e non o entendo porque eu non son maricón. A min o que me gusta son as femias. As cantigas de amor son o noso xénero trovadoresco por excelencia. Nestas composicións que anticipan a poesía conceptual, o poeta refírese a súa amada como señor. Pero unha característica destas cantigas é que o amor nunca remata co acto sexual. Nunca remata co acto sexual. Pois nada, vese que tampouco lle anda fornicio na cabeza. Este tipo non ven tocar gasto ningún. Ven tocalo, carallo. E así chegamos ao xénero satírico, no que non hai que confundir as cantigas de maldicer, como a que vamos a escutar a continuación. Dor que ves tocar o carallo e non faz gasto. Mellor será que a vaya a rañala a outro antro. Porque en casa de lobo o que ven tocar o carallo leva un pau con un pau ou con un vergallo. Non hai que confundir estas cantigas de maldicer coas cantigas de escarnio, moito máis directas, crúas e violentas que as anteriores. ¡Jódete! Se pensades que iso foi unha boa malleira, é porque nunca aturastes a 4 pensionistas xogando ao tute e petándovos cos puños no lombo cando cantan as 40. Bueno, agora en serio, un forte aplauso a Xosé Barato. Quérote, Xosé, és un tipo fantástico. E seguimos co repaso á historia das nosas letras. Despois desta época de esplendor que foi a Idade Media, entramos no período máis aciago da historia da nosa literatura, os séculos escuros. Dentro vídeo. Oye, Gallego, que pasa? Que se ha averiado el televisor o que? No, a tele creo que está ben, O que pasa é que nos séculos oscuros non se escribeu nada en gallego. Entonces non hai nada que contar. Vaya, y si no hay nada que contar, ¿para qué nos tenéis viendo una pantalla en negro? Home, tampouco imos saltar un período da nosa literatura porque non teñamos nada que contar. Ahí va la hostia. Pues si no hay nada que contar de esos siglos, os los cargáis y punto. Claro. ¿Qué pasa, borroquita? Ya estamos hablando de cargarnos a alguien, ¿no? Coño, si es que a ti te van mal los atentados que a un tonto una piruleta. Coño, ¿por qué está todo eso? Oye, no habréis puesto una bomba en la tele, ¿no? Non, jefe. O que pasa é que están botando un programa especial na televisión de Galicia. ¿Un especial de qué? ¿Del chapapote? Tengo que reconocer que ahí has estado fino, tú. Non é o chapapote. É do Día das Letras Gallegas. Oye, pues os voy a decir una cosa, Los gallegos estáis muy atrasados y sois muy precarios. Pero en escritores de calidad, ahí vais sobrados, Si no, mira tú ese Valle Inclán, por ejemplo. O Camilo José Cela, Torrente Ballester, los hermanos Camba, Fernández Flores, Pepe Domingo Castaño. Sí, pero é que esos noños son gallegos, Ese escribían todos en castellano. Joder, macho, si es que sois malos hasta para vosotros mismos. Vosotros no sois bilingües, no. Vosotros lo que tenéis es la lengua bífida, como las culebras. Coño, ¿qué pasa, gallego? ¿Que porque escriban en español ya no son gallegos? Son e non son. Por un lado sí e por outro lado non. Estos jodidos es que no se sabe si suben o si bajan. Pues nosotros sí que lo sabemos. Oye, nosotros nos bajamos. Vamos, Pachi. Para Monserga de la persecución del castellano, me compro el diario El Mundo, que por lo menos trae su docu. ¡Venga! ¿Pero dónde vais? Pero cerrad esa puerta, cojones, no seáis transigentes, hombre. Que no podemos tener un proyecto común todos los españoles juntos.
Venga, para conmemorar el Día de la Letra Gallega vamos a cantar todo esa canción preciosa de Juan Pardo que se titula Zamburiña, que quiere decir vieira chica. Pero non lle é zamburiña, jefe, é lle anduriña. Sí, no te jode. Anduriña Pescanova. No, si es que estáis aportuguesando el gallego. Venga, vamos, todos juntos. En Galicia un día yo escuché una vieja historia en un café. Zamburiña. Escoita, que está aí outra vez esa mesa camilla. Seguro que moitos aproveitastes estes séculos escuros para ir ao cuarto de baño. Eu fun onda rapazas de vestiario a que me pasasen un ferro polo mantel. Eu crin que era novo, pero dixéronme que xa o estreara aquí en África a última vez que pasou polo luar. Era broma. Unha aperta aquí. Es un artista increíble. Bueno, e despois de tanto século escuro, volve a alegría do rexurdimento da man do Fred Astaire e a Ginger Rogers das nosas letras, Manuel Murguía e Rosalía de Castro, neste simpático sainete que leva por título A Pizpireta de Lavapiés. Na década de 1860, Manuel Murguía e Rosalía de Castro vivían os seus primeiros días de casados lonxe da terriña, nun humilde apartamento na capital de España. Ai, Manoliño, xa non me acorda como era o arrecendo do cocido. Pero, muller, se hai unha semana, non hai unha semana que fomos comer o cocido ao ardi. Pero o cocido madrileño a min non me sabe. A pataca de aquí é fariñenta. E os chourizos non son de confianza, Chourizos, Rosa. Ai, cando volva vouche traer uns churros, unhas porras e unha horchata fresquiña. Cando volvas, logo onde vas? Vou aos touros, onde vou ir? Esta tarde hai unha corrida monumental, espectacular. Un man a man entre Frascuelo e Lagartijo. Pero aos touros, por que has de ir aos touros co ben que quedabas aquí o quentiño comigo, os dous debullando no millo? Debullando no millo, pero xa estamos en Madrid. Pa que me dera estar na aldea? Rosa, tesme aburrido, es unha paleta. Ai, o que me chamo... Mira, es unha paleta e unha choromica. Se xa vai sendo hora de que esquezas esa vida de atraso do país do que vimos. E te afagas a vida de touros, zarzuela e progreso que nos ofrece a capital. E ademais, mira, estou me envelenando, e como me envelene, é que xa non disfruto nin da corrida, nin da faena, nin de nada. Ai, Manolo, que dor máis grande me deixas no peito. Buenos días, chiquilla. Gustavo. Efectivamente, soy Gustavo Adolfo Bécquer. El gran poeta por romántico andaluz. E ti por aquí? Pues pasaba por el barrio y me digo, ¿por qué no te pasa a visitar a esa galleguilla de los ojos tristes que me tiene arrebatado? Ai, Gustavo Adolfo, que cousas tes. Pero teño que dicirche a verdade. Hoxe non teño un bo día. Teño unha dor moi grande aquí, no peito. Una dor muy grande y otra cosa muy grande. Gustavo Adolfo, ¿cómo eres? No sabes tú bien las cosas que tengo, que si lo supiese, dejabas de sobar esa panocha de Madrid. Ai, por favor, Gustavo Adolfo, que son unha muller casada. Que me perdes. Pues de perdido al río. Niña, pídoche perdón. Traioche uns churros quentiños. ¿Pero cómo? ¿Pero qué significa esto? Manolo, que esto no es lo que parece, ¿eh? A miña muller, nos brazos dun burlador andaluz. Manoliño, botáuseme en riba, xúrocho. E mira o que lle fixo a mecedora da tua nai. Exixo unha satisfacción. Cálmate, Manolito, cálmate, ¿eh? Que yo no le he tocado prácticamente. Te juro por mi madre que lo que es la honra está intacta. Manolo, mátao. Joder, se pasa tonta la niña. Que te pierdes. Xa nos veremos na tertulia do casino. Ai, que malo pasei, Manolo, que momento. Canta razón tiña, Santiña. Madrid non é para nós. Esta estirpe dos íberos son como macacos africanos. Non son como nós, a civilizada estirpe dos celtas europeos. Vou preparar a viaxe. Mañá mesmo deixamos esta Sodoma madrileña e marchamos para a nosa terra. Que alegría me das, que contenta quedo, Manolo. Carallo, que vos están estes churros.
A ver se agora me vai entrar a morriña por marchar de Madrid. E así foi como por mor daquel íntimo e case descoñecido incidente doméstico agromou o sentimento galeguista dos dous grandes protagonistas do noso rexurdimento cultural e político. Un sentimento que co tempo iría a máis. Coas Irmandades da Fala, a Academia Galega, o himno e figuras como Manuel Pondal, Curros Enríquez e, sobre todo, Daniel Rodríguez Castelao. Grazas. Grazas. Grazas, moitas grazas. É un honor terte aquí connosco esta noite. O honor é meu, Mesa Camilla. Dime unha cousa, Dani. Pódote chamar Dani. Por favor, hai confianza. Se ata me deixa meterlle os pés debaixo das saias. Non é un tipo extraordinario. Es increíble, tío, quérote. Bueno, agora en serio. Ti és médico, pintor, caricaturista, contacontos, novelista, dramaturgo, etnógrafo, estudoso da nosa cultura, figura do nacionalismo político. Dime unha cousa, Dani. Como o faz? Donde carallo saca o tempo? É cuestión de organizarse, compañeiro. Pódese ser máis humilde. Así é, Dani, un tipo que tanto vale para contar contos como para sacar adiante un estatuto de autonomía. E ata teño tempo para facerche unha caricatura. Non me digades que non é un tipo increíble. É seguro que aínda nos tes máis sorpresas preparadas para esta noite. Pois sí, hoxe traio vos preparado un número de claqué. Pois imos aló. A guerra civil, marcho para exilio. Sempre en Galiza. Sempre en Galiza. Sempre en Galiza. Sempre en Galiza. Así foi, amigos. No momento de maior efervescencia cultural do noso país, estalou unha guerra civil a que lle sucedeu unha ditadura pouco amiga da nosa lingua e as nosas letras. Pero, por sorte, neses anos de represión, houbo homes que mantiveron prendido o facho da nosa cultura. Homes como o homenaxeado desta noite, Ramón Piñeiro. Nestes tempos adversos, a loita política ten que ser secundaria. O que temos que loitar é por a loita cultural. Pero, Ramón, se cadra deberemos centrarnos na loita política. Non. Nada de loita política. Loita cultural. Tes algunha estrategia? Home, tiña pensado en montar un editorial. Escribiré algúns libros de metafísica, tipo Heidegger, donde eu poida falar da saudade e da cultura rosaliana. Que? Non vos convence? Home, non sei, se cadra é un pouco aburrido. Deberamos decantarnos pola loita política. Deberamos inclinarnos, buscar o equilibrio cara a esquerda. Non. Nada de inclinarnos á esquerda, E iso tamén vai moito por ti, Moito por ti. A min que me dera, pero eu faga o que faga, acabo sempre inclinado cara a esquerda. Por aí de inclinarte nada, e vente senta aquí con nós nesta mesa camilla. É que non sei, non me dá moito xeito esa mesa camilla. Prefiro estar de pé. Bueno, por favor, que che di a gana. Ramón, se aproveitamos ese editorial que queres montar para publicar panfletos clandestinos. Oi, que leria! Ostras, mujercitas! Préstasme o libro? A película encantoume. Presto pero con volta, Xa pexo. Se tuveras que a tiña te viñera sentada aquí con nós que estamos falando cousas serias. É que, ves que está inclinado, quer que lle meta unha cuña para poñelo dereito? Que non, déixate de cuñas e séntate aquí con nós a falar, Vale. Oiche, Ramón, tamén esta teima túa de sentar todos ao redor da mesa camilla, que digo eu, xa podías comprar un tresillo como Dios manda e deixar o carallo da mesa para facer leña con ela, non? Ala! Mira o que fixeis, parece bonito! Como o servicio que nos facía... Bueno, amigos, ata aquí o espectáculo deste ano dedicado ao Día das Letras Galegas. A esta humilde mesa camilla. Ollo, mesa camilla.
Non me confundades con esa outra mesa que se fai chamar Mesa pola Normalización Lingüística. Non, agora en serio, non teño nada en contra da Mesa pola Normalización Lingüística. Eses rapaces fan un traballo extraordinario a prol da nosa lingua. Case tan extraordinario como os encargados de pechar esta gala con broche de ouro. Damas e cabaleiros, os rumbeiros independentistas. Non é burriño como a ti, tirirí, que non se vai nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. A, E, O, U, I. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Eu sei máis que as pasa, eu sei máis que a NASA, eu sei máis que a ti, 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 que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Non é burriño como a ti, tirirí, que non saiba nin aí, tirirí. Non é burriño como a ti, tirirí, eu sei máis que a ti. Dicir que estou desolado e abraiado é pouco. Durante séculos, houbo homes e mulleres que traballaron arreo por defender a nosa lingua e a nosa cultura en momentos adversos. É unha mágoa que o froito de tanto esforzo por acadar a liberdade e a dignidade fose o lamentable espectáculo que acabamos de contemplar. Pidoche perdón desde o máis profundo do meu corazón, meu ben querido e admirado Ramón Piñeiro, esteas onde esteas. E agora, deixo-vos co derradeiro despropósito desta noite. Joder, Cari, la de cosas interesantes que hay en este museo. Fíjate, el micrófono de Pepe Domingo Castaño, el de los puritos remis, ¿qué te parece? Cállate, cállate, que viene ya por ahí el guía oficial y este nos va a explicar las cosas mucho mejor. Boas tardes, donas e cabaleiros, señores, ladies and gentlemen, mesirán. Benvidos ao Museo da Real Academia das Letras Galegas para ninfo do saber, que está cheo de obxetos interesantes que rezuman cultura como esas gafas que temos á dereita que pertenceron ao gran don Daniel Rodríguez Castelao. Joder, qué cegato el tío, ¿eh? ¿Y este a qué se dedicaba? ¿A vender cupones de la ONCE? Entre outras cousas, era un home moi palifacético. Se me permiten, aquí á dereita temos o pano con que enxugaba as vaguas Rosalía de Castro. Poden tocar, poden tocar. Pero no toques, coño, que te está diciendo sino que no toques. Joder, pero esto es más grande que una sábana, que era una giganta la tía, ¿no? A xigante das letras galegas. É unha chorona de moito carallo. Aquí temos o zapato de don Manuel Beiras. E aquí, de novo á dereita, o rímel de Yolanda Castaño e o secador de pelos de don Manuel Rivas. No, ya se ve por la foto que el hombre cuidaba la melena, ¿eh? Manolo Rivas e o Bisbal Galego. Joder, un tío pues guapo, ¿eh, Cari? Bueno, tú mejor cállate y no interrumpas, que este señor nos tiene que explicar muchas cosas todavía. Se son tan amables. Aquí temos o ambientador de pino que levaba no seu coche don Eduardo Pondal. Ali, un manuscrito de Toro. Hostia, Cari, el actor de Hollywood, porque está hablando usted de Vinicio del Toro, ¿no? Sí, en efecto, naturalmente. Aquí temos un bote de fabada litoral do grande Álvaro Cunqueiro. E alá, este da merenda do grande Xerardo Fernández Albor, a nosa particular caperuchilla vermella. E aquí,
Un dos lobos que cazou coa súa escopeta o grande Ángel Fole. Un pouco chico el lobo ese, ¿no? Lobo galego, pequecho, rápido, sagaz, inteligente e, sobre todo, coqueto, moi coqueto. As súas espaldas, a chistera de don Manuel Murguía. Este que era, mago? Hai teorías. E agora, para rematar a visita, se son tan amables, quixéramos darlles unha peza única. A mesa camilla do gran Ramón Piñeiro. E, por sorpresa, unha delicatessen. Un mechón do cabelo da grande dona Emilia Pardo Bazán. Oiga, pues ha estado muy bien y muy interesante lo que es la visita toda. Lo único que desentona un poco es lo del mechón de la Pardo Bazán, que la verdad es que no le veo yo mucho interés histórico-literario. É que non é un mechón da cabeza, é pelo do hemisferio sur. Mira que rico, una. Xa está ben. Xa abonda de groserías. Coño, Cari, pero esta mesa habla. Oiga, le doy 20 euritos por ella. Feito. Pues venga. Pero teño que explicarlle unha cousa. O asunto ten truco. Ya me parecía a mí. Tiene un gramófono escondido dentro, ¿no? Un gramófono non. Un home. Un home que vela para que este tipo de atropelos e aldraxes a nosa cultura non se repitan. Oiga, pero ¿este quién es? O censor de Air Galicia. Bueno, pues le doy otros 20 euritos por él. Feito. ¡Epa! ¡Qué bien, Cari! Vamos a ser la única familia de Coslada con mayordomo gallego. Ata a semana que ven. Un man a man, entre Frascuelo e Naranjito, el lagartijo. É un dos toros. Dos toros. Que va tu Un toro. Pues de perdido al río. Porque galego e xaponés son Perdona, ¿cómo es? Perdona. Que tal outra vez aí esa mesa carilla? Que quererá? Ese carilla. Pero la vamos a poner hoy la de arriba. Esa carilla. Un mechón de cabela. É que claro, porque Galicia e Xapón están moi cerca. Sí. Aquí temos o ambientador de pino que levaba no seu coche don Pon. Ai, don Pondás. Eduardo Pondás. Don Eduardo Pondás. ¡Ay, por favor! ¡No puedo mover! Ahora me tengo que seguir